O alcalde Luís Pérez Barral valorou de xeito moi positivo a última actuación levada a cabo polo Concello coa instalación de paneis fotovoltaicos en diversos equipamentos públicos. Segundo explicou o rexedor, a actuación representa un paso máis no compromiso do Concello coa sustentabilidade e o aforro enerxético. O investimento destas obras levadas a cabo no complexo deportivo da Fieiteira, na unidade de condutas aditivas e no auditorio, ascendeu a uns 263.000 euros, financiados con cargo a fondos municipais e axudas procedentes de programas europeos. Dentro do Concello de Ribeira acabamos de finalizar un investimento importante de máis de 263.000 euros nos que acabamos de instalar paneis solares en 3 edificios que son gran consumidores de enerxía. Neste sentido, acabamos de finalizar a instalación de paneis solares na Fieiteira, tamén no auditorio municipal e na unidade de condutas aditivas do Concello de Ribeira. Son 3 instalacións nas que viñamos tendo bastante consumo enerxético e o investimento que facemos permite avanzar na transición ecolóxica do noso Concello, facendo que Ribeira se autoabasteza de enerxía limpa, renovable, como é neste caso a enerxía solar, e ademais que fagamos un importante aforro económico para as arcas municipais. O rexedor ribeirense sinalou ademais que seguirán promovendo iniciativas sustentables deste tipo no futuro noutros edificios municipais, como é o caso da Casa Consistorial e o Mercado Municipal. Estamos convencidos de que esta é a liña de traballo na que temos que seguir de cara ao futuro. Sabemos que os edificios públicos consumen enerxía e, por tanto, necesitamos autoabastecernos na maior medida posible, non? Isto é bo para o medio ambiente porque deixamos de emitir moitos miles de kilos de CO2 cada ano e despois tamén é un importante aforro económico para as arcas municipais. E xa digo, todo ese aforro que conseguimos da reducción do gasto enerxético estamos traducindo en investimentos para os veciños e veciñas de Ribeira.